Que tal? Moi boas de novo a todas, a todos os que nos estades a ver nesta canle de YouTube de Adega. Imos comezar a segunda sesión destas palestras virtuais que Adega organiza para este Día do Medio Ambiente. Eu son Belén Rodríguez de Adega. Vou tratar de moderar esta mesa redonda virtual que completará, como sabedes, o programa de actividades de Adega nesta semana do medio ambiente que hoxe chega ao seu fin. Desde Adega sumámonos ao lema da ONU para o Día do Medio Ambiente, Hora da Natureza, para concretalo en tres ámbitos chave no desenvolvemento do que agora se chama esa nova normalidade ou un novo xeito de entender a nosa vida, a nosa relación coa contorna. Será no eido da biodiversidade, no eido da enerxía, principalmente da enerxía renovable e no eido do actual sistema alimentario. Para abordar os retos que temos por diante nestes tres campos, convidamos a Fins Eirexas de Adega. Ele é o secretario técnico de Adega, ten un fondo coñecemento en como as políticas de conservación da natureza en Galicia foron evoluindo nos últimos anos, sabe cal é o estado de saúde da nosa biodiversidade e cal debería ser de aquí en diante. Moitas grazas, Fins, por estar aquí con nos hoxe. Temos tamén a Jéssica Rey, que é membro da Asociación Salvemos a Comarca de Ordes, tamén da plataforma Aire, Auga e Terra Limpas. Ela é veciña desta comarca de Ordes, desde estes colectivos defende o rural e o medio ambiente de algúns proxectos industriais que son altamente impactantes nesta área xeográfica de Galicia. Aí está o problema de Sogama, o problema de Jesuga, de Meirama, pero hoxe particularmente vai nos falar sobre todo de proxectos de enerxía eólica que poderían alterar dunha forma particularmente importante a forma de vida desta comarca. Ela falarános dos retos das enerxías renovables e sobre todo do reto de como se deben de implantar ou como non se deben de implantar no territorio estas enerxías renovables, xa que só nesta comarca de Ordes hai proxectados 11 parques eólicos. E por último está con nós Sonia Couso, a que temos que pedirlle disculpas porque nos confundimos de apelido, puxamos un que non era, é Sonia Couso, de Amarelante, que tamén está con nós, moi agradecida porque esteades. Bueno, ela é licenciada en Ciencias Económicas e Empresariais. Durante os últimos anos traballou no Departamento de Promoción Económica do Concello de Ribadavia, pero comezou a súa vida profesional como traballadora de Amigos da Terra, tamén de Adega. Leva traballando activamente no movemento ecoloxista galego desde que tiña 20 anos e di que desde que nai a súa militancia derivou cara ao ecofeminismo. Xa en 2013 atopouse co proxecto da Sociedade Cooperativa Amarelante, do que nos falará hoxe, e que ten por obxectivo traballar pola soberanía alimentaria. Grande defensora, como non podía ser de outro xeito, do medio rural como única saída desta crise ambiental, social e cultural que estamos a vivir. Moitas grazas aos tres por estar nesta mesa virtual para un pouco explicar como vai suceder esta sesión. Cada un de vos teredes uns 10 minutos de exposición e logo daremos paso, daremos tempo ao debate entre vos, pero tamén coas persoas que nos están vendo a través da canle de YouTube de Adega. Se vos parece, podemos xa ir comezando. Tamén agradecemos moitísimo a paciencia de quen nos está vendo a través do YouTube de Adega, porque na anterior palestra con Cosme Damián tivemos algúns problemas técnicos. Agardemos que desta volta non nos pase, e se nos pasa, pois pedimos vos a máxima das paciencias e intentaremos resolvelo o antes posible. Así que, sen estenderme moito máis, grazas por estar tamén vos aí do outro lado, e damos a palabra a Fins Eirexas de Adega, que nos vai falar neste caso da hora da biodiversidade. Fins, cando queiras, adiante. Hola, boas, escoitaseme? Si, a sentides e iso. Ben, boas tardes, compañeiras, compañeiros, tamén aos ouvintes e as ouvintes que nos están a ver e a escoitar. Ben, eu
Isto é unha palestra, por lo tanto, a palestra é algo interactivo, non é unha chapa de 10 minutos. Eu o que quero é suscitar cuestións para o debate a respeito do que comentou Belén, que é a situación da biodiversidade no noso país, en Galiza. Esta situación, non vai haber tampouco filminas nin PowerPoint, eu creo que é un xeito de dinamizar un pouco máis a palestra, introducir e deixar caer 4 ou 5 datos moi breves e despois engadir as reflexións que todos e todas tedes aos respeitos, sobre todo baseadas na experiencia e na observación, non? Ben, a situación de biodiversidade galega é, en xeral, similar ao que acontece no resto do planeta. Estamos nun proceso acelerado de extinción masiva, é o que vai caracterizar o antropoceno, esta era xeolóxica nova que inaugurou a actividade humana dende fundamentalmente que o ser humano ten capacidade para modificar radicalmente todo o ecosistema da Terra, incluída, por suposto, a biota, e isto acontece, por poñerlle un punto de partida, non? Esta nova era xeolóxica, a era do ser humano, acontece dende que xa se poden rastrexar no registro xeolóxico, no registro estratigráfico, restos que indubidablemente apontan a actividade humana. E eses restos son isótopos radiactivos, nomeadamente o plutonio. O plutonio non existe na natureza, está creado pola actividade humana nas centrais nucleares como subproduto e, polo tanto, para contextualizar, insisto, estamos no antropoceno, estamos nunha era da extinción acelerada como non se viu nunca na historia da Terra, porque esas extincións, as máis coñecidas, a dos dinosaurios no Mesozoico, ou a máis intensa datada até o de agora, que é a de finais do Pérmico, pois aconteceron ao longo de moitos millóns de anos, non foron instantáneas. Mas na escala do tempo xeolóxico estamos vivindo un período de extinción prácticamente instantáneo. E como afecta este período de extinción acelerada? Cales son as súas causas? Bueno, son variadas, nomeadamente as antropóxenas, a mudanza climática, a perda de hábitats, as especies invasoras, a globalización da biodiversidade, que é unha cuestión que está poñendo, leva moitos anos xa, pero agora máis intensamente unha especie tropical en augas europeas ou un virus de un morcego do sudeste asiático arredor do mundo, a dar voltas arredor do mundo. Ben, e nós, é dicir, o ser humano é o principal factor que está detrás desta perda acelerada de hábitats e nomeadamente a diminución das especies salvaxes, e da introducción tamén das exóticas e invasoras. Ben, este é o marco, non nos suicidemos aínda, por favor, porque hai aínda moito que facer. Este é o marco co que temos que traballar. E en Galiza, tamén non somos alleos, nin alleas a esta problemática, non? O que acontece é que en Galiza danse unha serie de factores que fan resaltar aínda máis esta necesidade de tomarmos cartas no asunto e impedir que sigamos perdendo especies e, sobre todo, que sigamos fragmentando e eliminando hábitats que son o acubillo desas especies e que, ao cabo, vai a acabar afectando a nosa vida, a nosa saúde, a nosa economía. E digo porque estamos nunha situación máis sensible que en outros lugares porque temos unha multiplicidade de zonas bioxeográficas. Por exemplo, estamos na zona bioxeográfica atlántica, pero tamén temos parte da Mediterránea, incluso da Macaronésica, se falamos de lugares puntuais como Cortegada, que co seu laurisilva, relito terciario, etc. E tamén zonas con algún punteado de zona bioxeográfica alpina. Estamos tamén na franxa temperada, que é onde máis impacto van a ter as pequenas mudanzas de temperatura, de humidade, pero que van a ter despois grandes cambios en canto a modificación dos hábitats por perda de superficie agraria, por exemplo, perda de fertilidade, menor disposición de auga, etc. En esta franxa temperada onde vamos a sufrir máis os cambios da mudanza climática e do resto dos fenómenos que a actividade humana leva xa provocando e que agora se están como acumulando, non? Están nun período de rápida acumulación. Ben,
para esta primeira parte, xa estou prácticamente rematando o meu tempo, quería xa baixar un pouco a realidade galega, non? Unha vez que se contextualiza no marco da problemática mundial, pois baixamos a realidade galega. E esa... Ui, acaba de entrar e esa realidade que era, sobre todo, idea de que é o que podemos facer. O que podemos facer en tres eidos distintos, non? No eido institucional, política, institucións, estás falando de leis, lei de conservación, catálogo galego de especies ameazadas, etc. Logo está o eido social, tanto ou máis importante que este, eu diría que máis, como se está organizando a sociedade, que pode facer a sociedade para deter esta situación, para reverter a perda acelerada de hábitats e de biodiversidade, e logo está o que nos atinxe, ese outro eido, o que nos atinxe as relacións ecoloxistas. Podemos utilizar máis eidos ou níveis de traballo, pero eu quero facelo con estes tres porque gosto sempre de lembrar as verbas de Petra Kelly, non? A fundadora do Partido Verde Alemán, que dicía que os políticos van sempre 20 anos por detrás da sociedade, a sociedade lógicamente 20 anos por diante dos políticos e os ecoloxistas 20 anos por diante da sociedade, levamos de 40 aos políticos, non? Entón, dentro do punto institucional hai un marco normativo que non se está a desenvolver, un marco normativo moi coxo, un marco normativo continuamente torpedeado por outras leis facendo que sempre as leis de conservación e protección da natureza, que ao cabo son de conservación e protección da nosa propia saúde, da nosa propia cultura, do noso propio patrimonio, pois exan sempre a irmá pobre, non? As últimas que se tardan en cumplir cando se cumpren, e as últimas que ven desenvolverse as ferramentas necesarias, incluídos os orzamentos, para poder seren aplicadas. Logo está a cuestión social, remato xa a miña introdución, e eu creo que esta é unha cuestión, decir, o que pode facer a sociedade a marxe das institucións, porque a sociedade pode autoorganizarse, a sociedade pode autoorganizarse en cooperativas de consumo, etcétera, como xa estamos vendo, incluso de ensino e demais, pero tamén pode organizarse para poñer en marcha novos xeitos de relacionarnos coa natureza, non? De conservar a biodiversidade. Por exemplo, a custodia do territorio, non? As ferramentas de custodia son potentísimas e teñen unha vantaxe, que sacan da ecuación da conservación, da problemática da conservación, sacan ao componente, non? Ao factor da administración. E cando sacamos o factor da administración, a veces as cousas funcionan moito mellor. E logo están as cuestións que os grupos ecologistas temos, que seguimos, eu entendo que seguimos sendo esa vanguarda que decía Petra Kelly, de andar 40 anos por diante dos políticos e 20 por diante da sociedade, que dispoñemos unha ferramenta potentísima, e esa ferramenta é a educación ambiental. Non? A educación ambiental é algo fundamental para mudar dende a base da sociedade, utilizando, insisto, como punta de lanza, pois as nosas actividades até onde podemos chegar, a nosa labor de Pepito Grillo, non? De estar continuamente mallando, e ese labor funciona. Ben, entón, na segunda parte, se vos parece, despois de que do resto das contertulias pois introduzan tamén as súas partes, as súas palestras, podemos avaliar como están funcionando a estes distintos tres niveis, é dicir, a institución, están funcionando as leis, está funcionando a lei de conservación, está funcionando a Rede Natura, está funcionando o Catálogo Galego de Especies Ameazadas, que se necesita, logo a nivel social, que pasa coa custodia, como temos que avanzar en ese sentido, e finalmente, pois, se queredes tamén, do papel que nos compre as organizacións ecoloxistas en botar para adiante, en reverter a actual situación utilizando esa ferramenta potentísima que é a educación ambiental. Bueno, eu creo que como introducción xa está, xa é de abondo. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Fins, pola túa brevidade e concisión. Efectivamente, o ambiental e o social están fortemente ligados, por iso pois tamén convidamos a voceiras, persoas que están ligadas a outros movementos ecoloxistas, pero sobre todo sociais, que se ven afectados pois por proxectos industriais de grande impacto na nosa contorna. Deixamos esas preguntas que expuxo Fins para o momento do debate. E agora case que presentamos a nosa seguinte convidada, Jéssica Rey, da Asociación Salvemos a Comarca de Ordes. Por que salvaron a comarca? Pois porque está
ameazada por diferentes proxectos industriais, bueno, ela abordará a cuestión das enerxías renovables, outro reto que temos por diante, pero claro, non basta con implantalas, senón hai que implantalas dun xeito xusto ambientalmente, pero tamén xusto socialmente, e de iso imos falar con Jéssica Rey. Benvida, moitas grazas por achegarte, por participar nesta mesa redonda, Jéssica, e estamos desexando escoitarte. Grazas a vos por convidarme a esta mesa e dar a oportunidade de falar dun tema moi polémico, moi poucas veces comprendido, que é a historia de como unha enerxía limpa pode destruir un territorio e como pode afectar, ademais, como pode ser, en principio, sostible, pero no fondo non sostible. Eu pertenezo á Asociación Salvemos a Comarca de Ordes, plataforma veciñal, levantamos en reacción a defender a nosa dignidade, a dignidade das nosas vidas frente a un proxecto industrial que ameaza a nosa saúde, o noso futuro económico e medio. É unha enerxía eólica. Mirade, preparei unha presentación que espero que sexa que pasala rápido. Me gustaría compartir con vos, si é que son capaz de compartila. Agora me decides se a vedes. Estades vendo a presentación? Non, aínda non. Non? Proba outra vez. Proba outra vez. Agora? Non vemos, non. Debe haber pouca cobertura aí en Ordes. Bueno, pero non pasa nada. Deixamos sin compartir. Contóulo. Mirade. Podemos intentalo de novo, a ver se a terceira vai a vencida. Jéssica, vámoslo intentar. Queres que intentemos? Venga. Agora sí, ves? A terceira xa. Agora sí? Ben, pois isto que estades vendo é un anuncio que aparece estes días, por exemplo, no País, da empresa Naturgy. Naturgy pois é unha empresa que gañou durante moito tempo, anteriormente Fenosa, pois os seus beneficios viñan de queimar carbón e agora parece ser, grazas a un gran presuposto de marketing, é a empresa máis ecolóxica que existe. Nós aquí na comarca de Ordes sabemos moi ben como procede, cal é a maneira de proceder deste tipo de empresas, porque sufrimos durante moitos anos meirama, desde os seus inicios, como expropiaron as terras, os acordos que querían facer, os que se chegaron, e despois coa ampliación, pois todas as consecuencias que houbo na comarca. Así que sabemos moi ben como procede, como van estas empresas, como funcionan coa xente, e desde logo é de todo menos honorable. Este é un debuxo da nosa comarca, da comarca de Ordes, que é unha comarca que estades todos convidadísimos a vir, que ten lugares moi fermosos, pero é verdade que tamén, desgraciadamente, estamos reunindo industrias moi malas para as nosas vidas, moi contaminantes. Pois, por exemplo, temos o vertedoiro da Areosa, onde ven o 80% do lixo de toda Galicia, ven a Sogama, que sepades que tan só un 11% se recicla, todo o demais vai para este vertedoiro que non para de medrar. Fesuga, que é a central onde se queiman as reses de toda Galicia, e agora queren facer unha ampliación de 10 hectáreas na que se van tamén queimar as reses de todo o norte de España e norte de Portugal. Aquí iría un vertedoiro que os veciños de Lesta conseguiron parar. Ademais, por aquí iría un parque eólico e outros moitos que xa non se dan nin sinalado. Agora vos ensino a central de Sogama, que podedes imaginar que o que sae das chimeneas de Sogama non é perfume. A central térmica de Meirama, por suposto, o vertedoiro dos Couros de Meirama, e tamén temos unha mineira de cuarzo de superficie. Esta é unha comarca sacrificada, unha comarca estragada en grande parte dela para soportar este tipo de industrias que ninguén quere.
E hoxe quería falarvos de como unha enerxía limpa destrui un territorio. Mirade, isto é Ordes, non ten agora mesmo a comarca de Ordes, ten moi poucos eólicos e están situados lonxe das casas. Agora mesmo estamos ante a ameaza de 11 eólicos. Isto vai supoñer inzar toda a comarca de eólicos. Tanto é así que, en principio, din que son 11 parques distintos, nós temos bastante claro que, como vedes, encaixan bastante a perfección, así que penso que hai unha división de proxectos intencionada. Por qué? Porque así os informes de impacto ambiental e todos os procesos van por separado e non teñen en conta algo moi importante para nós, que é que a nós nos afectan todos en conxuntos como veciños, non nos afectan por separado. Mirade, as leis que regulan os eólicos están tan anticuadas que tan só establecen 500 metros de distancia das aldeas aos eólicos. 500 metros de distancia é unha norma que está posta desde hai 20 anos. Agora mesmo, que sepades que hai 20 anos, os eólicos medían entre 60, 70, 80 metros de alto. Agora estamos falando de macroeólicos de 200 metros de alto. Pero mirade, a distancia non cambiou. Estes eólicos que rodean a aldea de Gasalla, aquí na nosa comarca, como vedes, están por todos os lados, só están a 500 metros de distancia e son macroeólicos. Para que vos fagades unha idea, pois a Catedral de Santiago mide 75 metros de altura no punto máis alto e os eólicos que queren instalar aquí, pero este é un caso completamente extrapolable a toda Galicia, pois son os novos de 200 metros de altura. A pregunta de se é sostible socialmente, primeiro responderemos o tema da saúde, que é o que máis nos preocupa aos veciños, os efectos do ruído de semellantes eólicos, que está demostrado que ten a exposición constante ao ruído, ten efectos na saúde. Pero non é que, digámoslo nós, basado nuns estudios, non, é que simplemente hai que moverse un pouquiño, por exemplo, a Freán a Chantada e preguntarlle aos veciños que tal viven ali. Unha aldea na que tiña antes 6 casas habitadas e agora 2 delas xa están completamente baleiras. O futuro desta aldea está condenado. Outro dos efectos dos que se fala moi pouco é do efecto shadow flicker ou efecto discoteca, que é que eses eólicos tan próximos ás casas chega unha hora do día no que bate o sol, todos os días, no que bate a sombra, e todos os días vai haber un efecto parpadeante sobre as casas. E non só son eses efectos, sino os perigos, o desprendemento de aspas que caen cerca das casas. Hai noticias do ano pasado que pasou varias veces. E, ademais, outra das cousas das que os propios parques advirten, que son o desprendemento de xeo polas aspas. Mirade, en Escocia están considerando aumentar a distancia dos parques eólicos ás casas a un total de 2,5 km para reducir a mortandade por este tipo de cousas, de accidentes. E aquí estamos con unha norma de hai 20 anos que só exixen poñer estes macroeólicos a 500 metros das nosas casas. Imaginade o medo que temos pola nosa seguridade. E por non falar daquelo que non vemos nin escoitamos, que son outro tipo de ondas que tamén son negativas para a nosa saúde, para o noso sistema nervioso, como a contaminación electromagnética. En Ordes temos moitísimas liñas de alta tensión, non todo Ordes, senón toda Galicia, e agora imos a ter moitas máis se estes parques saen adiante, non? Sempre nos venden os parques eólicos como que son sostibles económicamente. Quero dicir que nunha comarca que é principalmente destinada ao agro e da gandería e da agricultura, é de onde proceden os principais ingresos, os parques eólicos non fomentan o agro nin a gandeiría, ao contrario, restanlle só, métennos en conflicto coas axudas da PAC e imos a ter problemas, ademais, de produción animal, hai moitos estudos e estás estudando, ademais, que estes parques eólicos, por esas ondas electromagnéticas, afectan a reproducción dos mamíferos, tanto en cabalos como en vacas. Como nos vai axudar os parques eólicos a mellorar o noso agro? Pois non, todo con só eso, senón que tamén a enerxía eólica está demostrado que é un motor de despoboamento.
quererías ir vivir cerca dun parque eólico con todos os efectos que ten? Pois probablemente non. Iso foi o que pasou no Concello de Muras, o concello que máis parques eólicos ten de toda Galicia, donde perdeu a población pois a unha velocidade vertexinosa, non? De media en Galicia perdeuse un 2% de poboación desde 2003, en Muras perdeuse un 37% de poboación. Quería desmitificar tamén o argumento de que crea postos de traballo. Os parques eólicos non crean postos de traballo no rural, nin permanentes, nin temporales, moi poucos, solamente durante o momento da instalación. Non? Quería tamén comentar que tampouco é sostible económicamente, e este é un dato que se reflexa moi ben. Mirade, donde se producen enerxías, o PIB, o Produto Interior Bruto, que ven a ser a riqueza que se produce nese lugar por habitante, é altísimo. Mirade, o azul é Muras, o concello que falamos antes. Ten un Produto Interior Bruto máis alto que algunha cidade, un concello pequeniño como é Muras, porque os parques eólicos producen pois moita riqueza. Vale? Este Malva é Galicia, mirade, onde queda, non? Pois é máis de 4 veces máis o PIB de Galicia. Pero vamos a mirar canta desta riqueza se queda en Muras. Pois mirade, o azul volve a ser Muras e o Malva é Galicia. Esta é a renda por habitante media. Muras está moito por baixo da media galega, ou seja, en Muras producese moita riqueza, pero son incluso máis pobres que na media de Galicia. E tamén quería apuntar que todos aqueles aos que lle tocan eólicos e cerran un contrato cunha empresa eólica para arrendar un terreo, vanse meter pois nunha aventura moi incerta, na que van a ter impagos, van a ter cambios de prezo por ano, e isto non hai máis que botar un ollo ás novas que salen sobre este tema. Outro recurso que é de todos, é económico, é social e é de benestar, é a paisaxe, que é un dereito de todos. Que vamos a ver estragado. Isto que vedes aquí é unha simulación de como quedaría o Camiño de Santiago que pasa pola nosa comarca cos eólicos. Van a vir os peregrinos contentísimos por aquí, pola nosa comarca. E as redes eléctricas é onde está o gran negocio. Este modelo de produción eléctrica o que fai é concentrar os puntos de produción nun lugar para transportalos aos puntos. Para pasar por estas liñas eléctricas hai que pagar unha peaxe, é como unha autopista eléctrica. Daí o interés a crear tantas liñas de un punto a outro. É un completo negocio. E por último, esta é a parte máis polémica, quería preguntar se é sostible medioambientalmente, porque mirade, sabedes que o material do que están feitos as pás non é reciclable, e que as pás dos eólicos teñen tan só unha media de vida de 20 anos, e estes materiales o que se está facendo agora mesmo é enterralos. Ademais, os parques os eólicos, sabedes que, bueno, pois acaban con moitísimos polinizadores polo movimento das aspas, non? Tamén queríamos preguntar se fan os estudios adecuados para protexer este tipo de animais tan importantes para o noso medio. E por non dicir que xa non contemos confianza ningunha cando vimos que no Iribio querían facer un parque eólico onde pasaba unha especie protexida como o oso pardo. A onde quero chegar é que o modelo eólico que nos están planteando é un modelo da especulación, un modelo liberal no que se trata de conquistar terreno e producir electricidade para unhas expectativas de beneficios económicos, pero non é para resolver o problema de enerxía en Galicia. Se nós queremos facer unha transición enerxética, e que oportunidade tan boa esta para facelo, pois sería o primeiro repotenciar todos os parques eólicos que existen en Galicia, que non se está facendo, só entre un 10 e un 15% se están repotenciando. O segundo sería nós poder producir a nosa propia electricidade nas nosas casas e nas nosas empresas, porque o sol é para todos e o vento tamén sopra para todos, e agora mesmo non é unha opción viable nin realista. E por último, se necesitamos producir enerxía a maiores, fagámolo, pero fagámolo cerca dos puntos dos centros de consumo, o máis cerca posible, para evitar perder a enerxía por todas esas liñas de alta tensión. Temos que analizar canta enerxía necesitamos e non producir en base a intereses especulativos.
Esta é a nosa conclusión despois de 2 anos de loita nun tema tan polémico e contra unha enerxía que ten millóns e millóns de presuposto de marketing. E termino. Jessica, moitísimas grazas por esta exposición tan clarificadora, moi ben resumida, moi ben artelladiña de como, bueno, de cal é o modelo que se está a seguir para implantar hoxe en día a enerxía eólica no país. Desde logo, parece que socialmente non é moi xusto como se está a facer e ambientalmente, polo que vemos, pois tampouco. Falaremos despois no debate, debatiremos estas cuestións que nos planteas e que nos pos riba da mesa e, sobre todo, moito ánimo porque vai facer falta para enfrontarse a todos eses proxectos. Ben, imos pasar xa a darlle paso á última e seguinte convidada. Ela é Sonia Couso, da Sociedade Cooperativa Galega Amarelante. Moitas grazas por estar aquí e por aceptar o noso convite, Sonia. Moitas gracias a vos, moitas gracias a Adega por contar con nós para falar do noso proxecto e da nosa postura ante a soberanía alimentaria. Un placer tamén compartir espacio, aínda que sexa virtual, con Fins e con Jessica, e moi interesantes as súas aportacións, verdad? E moitos parabéns aos dous polo traballo que facedes nos vosos ámbitos. En cuanto a Amarelante, a mí me gustaría empezar pola cuestión da soberanía alimentaria e por que Amarelante e a soberanía alimentaria están tan ligadas. Si partimos da base da definición da soberanía alimentaria que fala a Vía Campesina, temos que o dereito dos povos e comunidades a definir a súa política alimentaria propia, que sexa ecoloxista, social, económica e culturalmente apropiada. A alimentación como un dereito, a mí isto me parece fundamental. Hasta ahora mismo, cando falamos desta definición, nos parece algo moi innovador, pero isto non hai tanto tempo que se estaba facendo, non hai tanto tempo que producíamos o que realmente consumíamos e de repente a propia dinámica da economía nos levou a acelerarnos de tal forma que chegamos a desvincularnos directamente do medio que nos proporcionaba recursos de primeira necesidade, que era o medio rural. Isto que nos trouxo no momento en que nos desvinculamos do medio rural e nos desvinculamos do primeiro factor que é a terra, que é a que nos proporciona ese alimento, nos desvinculamos tamén da forma de producir, nos desvinculamos tamén da forma de conservar e de tratar esa terra que é a que nos dá de comer e nos desvinculamos da vida directa no medio rural. E é cando nos vamos ás cidades e vemos que a nosa mesa está repleta de comida, de colores diferentes e de procedencias diferentes das que non nos preguntamos de onde son nin como chegaron ali. Entón, para nós, o tema da soberanía alimentaria está moi ligado ao noso proxecto porque nos chegamos a definir este proxecto de Amarelante Sociedade Cooperativa a partir das necesidades dunha problemática moi definida, que é o abandono no medio rural. No Concello de Manzaneda, un territorio que a maior parte, digamos que casi o 90% da superficie está poboada por soutos de castiñeiros, unha porcentaxe moi elevada desos soutos está abandonada. Isto lle pasa a maior parte do medio rural de Galicia e na provincia de Ourense e de Lugo moitísimo máis. Porque é unha causa da situación e dos efectos dos incendios forestais en estas provincias, aínda que xa vemos que agora mesmo o resto de Galicia tamén está afectado por este problema. Entonces, unha proposta que a nós nos parecía e que despois de unha reunión que houbo no Concello de Manzaneda onde
se lle preguntou a xente, aos veciños e as veciñas, que propostas poderían levarse a cabo para loitar contra ese abandono e contra esa problemática dos incendios forestais, foi a recuperación de soutos que estaban abandonados para a produción de castaña. Entón, aí nace Amarelante, pero Amarelante nace coa proposta e a idea de ser un proxecto a medio e a longo plazo, un proxecto que non solamente se dedicaría á produción primaria, sino que ven moi necesaria a transformación do produto primario, porque igual que falaba Jéssica de que a riqueza non se queda en Galicia na produción de enerxías, tampouco se queda en Galicia moito valor engadido da produción primaria. En concreto, a castaña se recolle e a maioría se vai a Italia e a Francia, e o valor engadido está en esos países, non aquí. Entón, a nosa idea era crear un proxecto donde o valor engadido deses produtos estén no sitio e no lugar e na comarca donde están a materia prima da que van a salir. E ese foi o segundo paso de Amarelante. Primeiro a recollida, a produción e recollida, e despois a transformación. Adquirimos unha nave e a inversión necesaria para a transformación da castaña en castaña seca, fariña e, por último, ahora o produto que temos é a bica de castaña. A nosa vocación é seguir innovando no mesmo sitio donde nos ubicamos, que é e entendemos que debe ser Manzaneda e a zona de influencia. A mí me fixo moita gracia ou me sorprendeu que en alguna feira na que estou polo mostrador e o que facíamos e cal era o noso traballo, e eu contestei, temos unha cooperativa de castañas en Manzaneda, e nos preguntaron, e por que Manzaneda? Home, pois porque onde está a materia prima é en Manzaneda. Non se me ocurre mellor sitio onde poñer a miña industria, a nosa industria de transformación, que nese mesmo lugar onde temos esa materia prima. Non solamente nos dedicamos á produción, sino que o noso compromiso co territorio vai tamén directamente relacionado co compromiso social e cultural onde estamos. Entón, para nós é importante tamén a conservación do espacio e a conservación da paisaxe. Moitas veces se nos dice, bueno, que é mellor, hai que arrancar os castiñeiros vellos porque os producen menos que os novos, pero nós tamén temos a obliga e temos a responsabilidade de traballar pola conservación de esa paisaxe que ahora mismo é o noso recurso económico e social e cultural máis importante, independentemente da productividade. Non vamos tampouco a montar unha empresa donde non se mire a rentabilidade, claro que sí, pero esa rentabilidade económica, social, cultural e ecolóxica. Entón, hai que mirar todas esas patas para seguir evolucionando na nosa empresa. En referencia a ese tipo de actuacións, sempre nos gusta tamén recordar que nós chegamos a desenvolver este proxecto gracias a que houve moita xente, sobre todo mulleres, para a conservación desos soutos que agora son o noso medio de vida e de produción, non? Entón, un pouco esta era a reflexión que quería deixar sobre a mesa, tamén falando do tema da educación e moi enlazado co tema da soberanía alimentaria. Hai unha cuestión que a mí me gustaría tamén deixar encima da mesa, e é que as nosas nenas e os nosos nenos están tan desvinculados do medio rural e do entorno que lles dá de comer e que lles proporciona alimentación, basicamente porque o propio sistema educativo está montado dentro dunha infraestructura interior, onde os nenos e as nenas non interaccionan nin ven os recursos educativos que hai
no exterior desa infraestructura, que é totalmente artificial. Entón, eu creo que moita educación ambiental, como falaba Fins, creo que tamén hai que facela na educación reglada e na educación de todos os días. Non é posible, e o estamos vendo agora con este problema sanitario que estamos tendo, que os nosos nenos e as nosas nenas sigan metidos en unha infraestructura totalmente artificial e sin ningún nexo de unión, ou prácticamente ningún nexo de unión co medio natural. Non estaríamos falando de o problema sanitario que temos agora, nin de avispillas, nin de moitísimas máis plagas que afectan ao sector agroalimentario si respetáramos máis os principios da soberanía alimentaria. Por min. Moi ben, Sonia. Sonia, moitísimas grazas pola túa exposición. Bueno, as tres exposicións coinciden nalgúna cousa. Parece que é a sociedade, como decía Fins, quen vai por diante das administracións públicas. No caso de Amarelante é unha mostra, é un exemplo. Tamén no caso de colectivos ecoloxistas ou de plataformas como na que está Jéssica, que bueno, pois é sociedade que se ve obrigada a responder a modelos que xa están de desenvolvemento económico e social, que xa están desfasados, que, como di Sonia, expulsa a xente do rural e que pois cada vez afasta máis a nosa sociedade do medio ao que pertencemos. Incluso pois xa se está vendo tamén nas crianzas que perderon case total o nexo co rural. Se vos parece, imos abrir agora pois a quenda de preguntas, de mirar que comentarios nos achegan as persoas que nos están vendo na canle de YouTube de Adega. Pero antes de introducir algunhas das que chegan, quixera, bueno, pois facervos eu algunha pregunta, non? Claro, falamos de educación, de educación regrada, pero tamén da educación ambiental. Entón, tamén comentaba na pasada palestra o noso convidado que en tempos de crise, como pode ser este, pois a educación é a educación e o medio ambiente son os primeiros en perder investimento. Entón, quería preguntarvos desde o vosso punto de vista, pois, se pensades que con esta crise actual podería pasar o mesmo e que repercusións acabaría tendo esa falta de investimento de capital público na educación e na conservación medioambiental. Podedes sinalar na man que hai na videochamada, pois podedes tomar aí, pedir o voso turno de palabra. Quere intervir Fins cando queiras, Fins? Sí, bueno, non é unha pregunta doada. En fin, eu quero enfiar a resposta. Despois de todo este fenómeno do coronavirus, realmente aprenderíamos algo. Deixo aí, non? Dicir, a igual que aconteceu coa catástrofe do Prestige, onde un accidente acabou convertíndose nunha catástrofe por unha xestión absolutamente desastrosa, pois no caso do coronavirus, pois pode acontecer algo parecido, non? É un fenómeno natural, o paso dun microorganismo patóxeno dun animal ao ser humano. Está documentado en moitas outras ocasións, pero aquí realmente o factor chave é a actividade humana. É dicir, se poñemos en contacto, se reducimos os hábitats das especies salvaxes, se poñemos en contacto a grandes poboacións con eses hábitats cada vez máis reducidos, pois as pontes que se van a establecer entre os patóxenos animais e os patóxenos humanos, é dicir, e o ser humano, pois van a ser moito máis numerosas, non? Tamén quero recoller un pouco como marco da resposta, e vai ser bastante máis breve, o lema que para o Día Mundial do Medio Ambiente deste ano propuxo a ONU, é a hora da natureza. Ben, eu ese lema, cando o vin, casi o entendín como unha ameaza. É a hora da natureza. A natureza está tomando a revancha.
E o vai facer moitas outras veces, con outros virus, con outros patóxenos, xa o está facendo co cambio climático para aqueles e aquelas que sodes seguidores e seguidoras da hipótese Gaia, o que está facendo o planeta é reaccionar contra unha parte do seu sistema que non funciona ben, somos nós. Entón, todo isto vai a concretarse en algo que pois procure mellorar a situación do ambiente en xeral para por o propio interés, é dicir, para evitar que cada vez haxa máis saltos de patóxenos animais ás persoas, ou vai a quedar todo en boas palabras outra volta e volveremos outra vez a pisar o acelerador da desfeita e do capitalismo salvase? Pois casi hai que quitarlle o interrogante a esa última parte da pregunta. Eu non son optimista, pero o que sí que chama un pouco a enfiar a esperanza é que as persoas ao final foi a sociedade a que asumiu o grosso da loita contra o coronavirus, non? E debe ser a sociedade a que asuma o rescate da natureza. Non podemos confiar nos estamentos políticos, non podemos, porque son servidores dun modelo depredador que vai a continuar persistindo mentre exista algo que depredar, non? Entón, nese sentido, iniciativas como as que acabades de falar, as compañeiras, tanto a movimentación social contra unha injustiza camuflada a través dun modelo interesante en principio, que son as energias alternativas, pero que realmente son alternativas a ben pouco, son o mesmo de sempre para engordar as contas das grandes eléctricas, ou tamén a volta á terra, pois demostrando que se pode tirar beneficios respectando mediamente beneficios económicos, cultivando con respeto o medio que nos rodea, pois eses dous exemplos a mí moven un pouco tamén a esperanza, non? Pero realmente son pesimista en canto a que haxe un cambio de mentalidade na clase dirixente, porque ese cambio de mentalidade non pode vir da man máis que dun cambio de modelo, e o cambio de modelo non se está cuestionando, e iso que temos que facer, o papel das organizacións ecologistas é cuestionar o modelo, e cada vez temos máis razóns en riba da mesa, e a última é a que nos acaba de dar, e a que falou moi ben Cosme na palestra anterior, toda a crise do coronavirus, non? É dicir, fagámolo polo noso propio interese, é dicir, ou respectamos a natureza ou xa ven sendo hora de tomar cartas no asunto e defender a natureza, como di a ONU, é a hora da natureza, ou senón, ela vai a saldar as contas coa humanidade. Xa o está facendo, non? Quedou moi trascendental, pero bueno. Moitas grazas. Desculpade. Jessica, dinos se ti és pesimista ou optimista. Bueno, eu creo que son realista. Mirade, como estábamos antes do COVID? Pois antes do COVID estábamos con unha moi controlada e moi cuestionada porque, por exemplo, a nivel medioambiental había un programa subvencionado pola Xunta de Galicia nos colegios, desgraciadamente, que se chamaba Minería Sostenible. E Minería Sostenible en Galicia non encontramos aínda unha explicación de como xustificar unha extracción de minerais para poder seguir consumindo, que ademais sigue unha política tamén pouco xusta co social no que está, donde non hai un planteamento co que pasa despois desa mina, en fin. Este era o panorama xa antes do COVID, non? É dicir, moi pouco, como dicía antes Sonia, non hai contacto ca natureza, hai un adoctrinamento pensamento de cara ao que oficialmente se ten que dar nas escolas importante e grave. E despois do COVID, como estamos? Pois estamos máis individualizados que nunca, donde organizarse, asociarse, facer cousas conxuntamente, pois estuvo non permitido, e ainda está permitido con moitas condicións. E que pasou durante o COVID? Que saliron case 1000 proxectos, unha continuación de procesos administrativos, de proxectos industriais de grande impacto. Iso foi o que pasou durante o COVID. Logo, a onde pensamos que imos chegar?
pois imos chegar a unha realidade na que vamos a estar máis dificilmente conectados, donde os nosos, as crianzas tamén van ter moito máis difícil a conexión entre eles, polo tanto, o lazo social importantísimo tamén vai ser máis difícil de manter e non teñen contacto ca natureza. E cuidado, hai ademais o argumento da seguridade para impoñernos calquera tipo de control a moitos niveles. Sinceramente, non creo que... Onde está a miña canza? Nas persoas. Despois de todo este tempo, de todos estes anos, nunha loita pola dignidade, por unha vida digna no rural, pois o que encontrei personalmente pois son persoas de grandísima calidade que merece realmente que che fan pensar que si merece a pena continuar e loitar, non? Entón, nas persoas está a esperanza. Saír, falar cos veciños, coñecer máis a cuestión, ao final, penso que todos queremos o mismo, e independentemente de outras circunstancias, queremos que os rapaces reciban unha boa educación e queremos todos vivir nun entorno digno, non? Así que a esperanza está na asociación e na organización social. Ese é o que nos vai a salvar. Non podemos delegalo, se o delegamos nas administracións, se sabemos de onde viñamos, non imos ir ao mellor sitio. Este é o meu pensamento, non? E con esa nota de esperanza, no que a xente é onde realmente ten o poder. Moitas grazas, Jéssica. Sonia, dinos ti onde pos a túa esperanza. Pois eu poño a miña esperanza, a ver, estando de acordo tanto con Fins como con Jéssica, eu creo que a transformación será posible na medida en que a xente teña certo compromiso e ese compromiso o leve a cabo. Entonces, sí que hai xente, sí que hai capital humano comprometido, e ese capital humano comprometido, polo menos no meu redor, pois sí ten fillos e fillas. Entonces, hai aínda que sexa unha porcentaxe pequena de persoas que están intentando transformar o que poida chegar a ser, que non o sabemos. E no eido educativo tamén hai xente que está traballando en experiencias máis pequenas e que están vencelladas directamente coa natureza ou coa aprendizaxe na natureza. E iso, aínda que sexan poucas persoas, ten un efecto multiplicador. Pode ser maior ou menor, pero eu sí que creo, igual que eles, nas persoas e na capacidade de transformación das persoas e do compromiso delas. E, sobre todo, nos nenos e nas nenas, por suposto. E aí está o papel que temos as familias como responsables de que tipo de educación reciben os nosos fillos e as nosas fillas e exercer o noso dereito a que eses nenos e esas nenas medren en entornos o máis saudable posibles, claro. Moitas grazas, Sonia. Trasladavos unha cuestión que chega a través do chat de YouTube de Adega, que di que se credes que o decrecemento podería ser unha solución á problemática ambiental actual. Quen queira contestar a esta pregunta? Jéssica? Non se che escoita. Non se che escoita, Jéssica. Ben. Eu creo que sí, o decrecemento é fundamental para unha sostenibilidade e unha soberanía enerxética, é fundamental. Malgastamos demasiada enerxía, pero moitas cousas, os edificios non están deseñados para consumir pouca enerxía, o transporte da enerxía porque precisamente o necesitamos en grandes cantidades, tamén se perde moitísima enerxía nese camiño. O decrecemento é fundamental, pareceme que ten que ser dentro dese plan de transición enerxética que non existe, pero dentro dese plan de transición enerxética ten que estar o decrecemento, sí ou sí, é a única opción de futuro viable. Moi ben, grazas, Jéssica. Alguén? Sí, quería engadir brevemente. A ver, é unha cuestión, é incuestionable. É dicir, científicamente é un feito
os recursos son finitos, os recursos naturais, non? É dicir, aqueles bens que nos tiramos da natureza son finitos, polo tanto, non podemos seguir co dogma do crecemento ilimitado, non? Do PIB sempre aumentando como sinónimo de progreso. Está sabendo que non é así. Vamos a ser, bueno, a xeración que veña detrás da nosa, vai ser a primeira que viva peor que os seus proxenitores, que os seus pais, non? É algo preocupante, mas non vai a ser doado. É dicir, o cambio vai haber que facelo. A cuestión é que non sexa traumático e agardar ao último momento, cando non quede máis remedio e cando os custos ambientais, sociais, sexan elevadísimos. Entón, hai que ter esa intelixencia. E esa intelixencia, para mudar o paradigma, empeza dende abaixo arriba, non de arriba abaixo, non agardemos que haxa, pois, que caian do cabalo como San Pablo os dirixentes mundiais, porque son parte do problema e non poden ser parte da solución. É dicir, esa mudanza de paradigma, trocar o modelo de crecemento económico sen fin polo do decrecemento, por unha economía realmente ecolóxica e non pintada de verde, como nos intentan vender de novo, pois ten que vir da base, ten que vir de colectivos como os vosos e de ONGs que funcionamos como altofalantes desas problemáticas que cada vez vamos a ter máis razón para defender as nosas posicións, non? E, bueno, eso que quería engadir. Claro que é obvio e vai ser necesario, si non obrigatorio. Moitas grazas, Fins. Mentre falabas, estaba me vindo á cabeza esa imaxe que poñía a Jéssica duns gráficos no Concello de Muras. Había como unha barra longa azul que representaba o PIB, a renta per cápita dos veciños de Muras, neste caso, e despois a renta per cápita media de Galicia, e víase, bueno, pues unha diferencia considerable. Claro, despois poñías a carón outras gráficas que indicaban realmente a riqueza que queda nese concello. A pregunta é a onde vai esa parte do PIB que non fica aquí no territorio. Por alusión teño que contestar. Sí, realmente era o PIB, o Produto Interior Bruto, é a riqueza que se xenera nese concello. Entón, como miramos o PIB, digo, este concello é riquísimo. Seguro que algúns impostos máis pagan esas empresas, pero rico non é, porque ti vas a mirar a renta per cápita, a renta media de cada persona é máis baixa que a media galega. Nadie dali está rico, gracias aos eólicos, desde logo. Entón, onde vai eso? Pois vai precisamente a estas empresas que normalmente son multinacionais e ademais de capital foráneo. Neste caso, nos estamos investigando algunhas que caen por aquí, ou mesmo a propia Greenalia ten capital saudí, non? Entón, son fondos especulativos que poden vir de calquera parte do planeta, non conocen este sitio, este territorio, esta casuística, é que como a enerxía eólica está en alza, o prezo da enerxía eólica págase cada vez máis porque é renable e limpa, estamos nunha transición, todo se vende moi ben neste contexto, gracias a un fantástico campañas de marketing de greenwashing, pois está a alza, polo tanto é un fondo interesante onde invertir. Eso é o que se reduce todo. Dá igual as persoas, dá igual os animais, dá igual o medio, dá igual a sociedade. Donde vai eso? Pois vai de onde veu. Para aquí non. Para uns poucos, moi ricos, que son os que toman as decisións que nos afectan a miles, a centos de miles. Moitas grazas, Jéssica. Quizáis de contrapunto están eses proxectos locais que se desenvolven con moito esforzo por veciños, por colectivos, por cooperativas, como no caso de Amarelante, e quizáis sexan eses proxectiños pequenos os que realmente xeneren esa riqueza no país, creen tecido económico, creen tamén tecido social. Quería preguntarlle a Sonia
que nos explique un pouquiño como eles intentan xerar esa riqueza económica, ademais dese tecido social do que nos falabas. Bueno, para nós como filosofía, cando creamos o proxecto, xa comentei antes que era fundamental estar ligados ao lugar e á comarca onde estábamos implantados, ¿no? Onde temos a sede da cooperativa. Polo tanto, dentro desos principios que sobre os que nós fundamentamos a nosa cooperativa estaba o desenvolvemento local próximo. Entón, xa non só que os nosos clientes sexan clientes locais, sino que os nosos proveedores son proveedores locais, principalmente. Evidentemente, temos unha connotación económica, como comentei antes, pero tamén o factor social e o factor cultural tamén é de peso. Entón, todos os servicios e proveedores que podamos atopar no comercio próximo, esos van a ser os nosos proveedores, igual que a man de obra que necesitemos e que necesitamos en determinadas épocas do ano, nós necesitamos máis man de obra que vai directamente recollida do Concello e de arrededores. Entón, desde ese punto de vista, aparte que nós tamén, no tema dos clientes e onde vendemos, tamén primamos a distancia. Si nós podemos abastecer o mercado próximo, non temos necesidade de buscar uns mercados que están moito máis lonxe, que son moito máis costosos a nivel ambiental e a nivel económico, porque o transporte para o que vende tamén é un custe, non só económico, sino ambiental. Entón, todos esos principios para nós van dentro dos productos, o sea, comprar un produto amarelante, comprar unha filosofía e uns principios cooperativistas. En cuanto a cultura, nos temos socios xa que traballan, que son traballadores da cultura, músicos e demais de música tradicional que levan traballando no tema da cultura moito tempo. Nos nosos propios estatutos está a defensa da lingua e a cultura galega. Como? No entorno máis próximo que temos, sobre todo intentar participar na vida local. Moitos dos socios da cooperativa, a maioría, xa viven ali. Eu personalmente non vivía, pero xa teño ali unha casa. Entón, a nosa contribución, digamos, máis que contribución, é deixar que nós, o sea, aprender nós deles, non aprender nada, non? De esa vida social e cultural que é moi rica, sobre todo en estas zonas de montaña. Eu son tamén dunha zona de montaña, aínda que de Valdeorras, da que temos moito que aprender. Entón, eu creo que é unha simbiosis moi enriquecedora das dúas partes. E o noso proxecto en Manzaneda, con todos os veciños e con todas as veciñas, a verdad que foi un proxecto que moi ben acollido e que a verdad que, bueno, pues con moito cariño a todos os niveis, tanto da cooperativa para os veciños e dos veciños para a cooperativa. Unha preguntiña curta. Canto tempo levades no proxecto? Desde que iniciastes o proxecto? Empezamos en 2013. Xa temos 7 anos. Moi ben. Vou trasladarlle unha pregunta, esta vai para Jéssica, que nos chega a través do chat. Di se, ademais de Naturgy, hai alternativas de abastecemento enerxético alternativo, supoño que di en Galicia, pero supoño que tamén será por aquela zona, por aquela comarca de Ordes. Ben, o Gallá soubera, Naturgy non é unha alternativa. Naturgy é unha decisión que non tes outra opción. Aos que tenéis contratado Naturgy, os veciños que teñen contratado Naturgy,
Non hai outra opción. Existen opcións agora mesmo de cooperativas de enerxía sostible, efectivamente, bueno, pues, e de enerxía limpa, son cooperativas, bueno, pues, que les garantizan que a enerxía é limpa, etc. Non especialmente aquí na comarca. Ese precisamente é un dos factores que deberíamos solucionar. Agora, como asociación, temos moito xa intentando enfrontar este tema, pero realmente a carencia de alternativas a unha posibilidade de unha fonte de enerxía sostible a todos os niveis é flamante, non? Entón, pois, ogallá podésemos entre todos organizarnos e sí, en Ordes, pois, seguramente caen localizacións adecuadas para algúns eólicos, e ao mellor só teñen que ser 2 e nos dan enerxía. É dicir, iso é no que estudiar e habrá que, e o gallá, pois, podemos chegar a ese paso. Pero esa é unha falta de opcións que existe en toda Galicia e que, pero precisamente porque todo o sistema eléctrico está copado por estas grandes empresas eléctricas. Eu, como dixen antes, abogo porque nós mesmos sexamos os que produzamos a nosa enerxía. Existe a tecnoloxía para facelo, tanto de maneira eólica como de maneira solar en cada fogar, e que podamos ter a nosa propia enerxía. Hoxe en día, polo contexto administrativo con que existe, é prácticamente imposible isto. Estaríamos falando dunha mudanza radical do sistema enerxético en Galicia. Completamente, sexa, acabamos co negocio ás enerxéticas. Non hai que transportar a enerxía, non teñen que poñer eles o modo de produción. A nosa factura abarataríase tantísimo que precisamente por isto é moi difícil que pase cambio. O que máis sentido común ten, é o máis sostible, pero é moi difícil que pase. Outro día falamos da factura eléctrica, porque a factura eléctrica é todo un galimatías, donde a mitade son impostos, normalmente, ademais, sancións medioambientais europeas que pagamos a través de impostos da factura eléctrica. Falando de autoconsumo, de que nós como consumidores teríamos o poder incluso para cambiar sistemas de produción, modelos de produción, pregúntanos Vero Torrijos, que opcións temos como consumidoras? Que supoño que se poderá trasladar esta pregunta a calquera dos 3 ámbitos dos que vimos de falar. Sí, se me permitides. A ver, ao fío, tanto o que acaba de comentar Vero como o que acabas de relatar ti, sí, efectivamente, vamos a ver. Non fai falta que tomemos a Bastilla nin agardar a conquistar o Pazo de Inverno para forzar mudanzas sustanciais, en este caso do sistema eléctrico. Temos aí as ferramentas, non? E unha delas, unha moi sinxela, é, por exemplo, mudar de comercializadora. Xa non vamos a falar de xeración, que eso sería xa para a nota, non? Pero, por exemplo, podemos escoller unha comercializadora como a nosa enerxía, que xurdiu ao fío destas pioneiras cooperativas que en Cataluña son enerxía, etc., pois xurdiron xa hai uns cantos anos e que aquí en Galicia está collendo o bo, é que, primeiro, é unha cooperativa, segundo, é galega, e despois traballa con enerxía 100% renovable. Ben, se damos un chanciño, vamos un pouco máis alá, podemos incluso pensar, como comentabas, en non autoabastecernos desde o punto de vista da autarquía eléctrica, non? Que tamén se pode, mas sí, por exemplo, en reducir a nosa factura eléctrica instalando sistemas de xeración nas nosas vivendas. Xa é moi común ter, por exemplo, placas solares para agua quente sanitaria, pero tamén agora a tecnoloxía baixou moitísimo o prezo e aumentou moito os rendementos das células solares, podemos reducir dun xeito moi importante o noso consumo instalando paneis solares. Xa para a nota, sería outro tipo de sistemas de xeración de enerxía baseadas tamén nas enerxías renovables, na propia xeotérmica. Temos un país con un gradiente xeotérmico moi importante, como saben, en Ourense. Temos un país con moito vento, con o maior número de áreas de vento de todo o Estado español e un dos máis altos de Europa, e estamos nos montes inzados, pero por que non aproveitar tamén eses recursos de xeito micro? Pódese.
Entón, con esas ferramentas, que non deixa de ser unha ferramenta máis do capitalismo, é dicir, pois estamos nun sistema de oferta e demanda, moi ben, reduzamos a demanda de enerxía pola vía de autoconsumila, por exemplo. Non? Ben, pero o máis doado é cambiar de comercializadora. Non queremos ser cómplices, non, das barbaridades que está facendo a Naturgy, antes Fenosa ou pois Enel, antes Endesa, etc. Por certo, no caso de Endesa era unha empresa pública, non? Por aí hai outra vía. Estamos falando da vía social, do compromiso social por consumir enerxía limpa, por consumir enerxía socialmente xusta. Temos esas ferramentas. Agora, pois, coa derrogación do imposto ao sol, podemos temos un poquinho máis doado, non de todo, pero un poquinho máis. Pero tamén, por exemplo, pola vía da administración, por que non unha eléctrica galega pública? Por que non o transformar o INEGA, o Instituto Enerxético de Galicia, que nestes momentos é un portelo distribuidor de subvencións, de migallas, pois nunha empresa eléctrica galega que, entre outras cousas, pois teña o interese público por riba do beneficio empresarial. Ben, son ferramentas que o propio sistema capitalista ten, pero que non quere que usemos. Non? De aí, por exemplo, aquela teima do ministro Soria, non sei se sabedes, de pois taparlle o sol á cidadanía, facendo que unha persoa que quería instalar paneis solares e producir electricidade na súa casa, pois operara como unha gran empresa. Na práctica, non é unha auténtica aberración. Bueno, xa está derrogado, mas a idea é que esas resistencias podense vencer utilizando ás veces os propios recursos. E hai outro exemplo, no caso da minería, da que tamén falaches, pois en este caso a minería do ouro, un dos éxitos da loita contra a mina de Corcoesto, que por certo, xa vos aviso, pode voltar. O ouro está a $1.700 a onza. Son $100 máis por riba do límite de beneficio que tiña Edgewater. Aí o deixo, non? Ben, pois un dos éxitos de que se rexeitara a mina de Corcoesto foi toda o rebumbio, a movilización social e a mala prensa que os accionistas recibiron, as malas noticias que os accionistas desa empresa recibiron, dado precisamente todo o conflicto que soubemos trasladar á sociedade. Non? Ben, que pasa? Que desinvestiron da filial galega e investiron na filial de Ghana. Non? E agora están producindo ouro en Ghana e aquí tiveron que marchar co rabo entre as pernas. Ben, bueno, aí hai outro problema que é o da globalización. Pero bueno, eso vamos pouco a pouco. Primeiro, ordenemos a nosa leira, non? Vayamos do local ao global. Pero, efectivamente, podemos facer, no caso da enerxía eléctrica, en estes intres podedes abandonar a comercializadora vencellada aos grandes oligopolios eléctricos e apostar por unha comercializadora 100% galega, cooperativa e de IKI e, ademais, en renovables. Moitas grazas pola recomendación, polos consellos. Como consumidores temos poder. E tamén supoño, Sonia, que no ámbito da alimentación. Contanos como. Eu creo que a clave é esa, o sea, temos que ser consumidoras críticas. Ahora mismo, durante esta crisis que pasamos, eu traballo nun concello, ¿no? E a preocupación principal era como vamos a facer que a xente volva a consumir nos comercios locais. Entón, na maioría dos concellos hai unha teima e unha inversión en volver a darlle confianza a xente para que consuma comercio local. Por que non nos seguimos facendo eso o resto da nosa vida? O sea, e por que non o estábamos facendo hasta ahora? Entón, quanto nos vai a durar esa conciencia de axudar ao que temos ao lado ou a que temos ao lado e nos vamos a ir a comprar a Amazon? Entón, eu o deixo encima da mesa porque é algo que me sorprendeu. Incluso tamén deixo encima da mesa que un dos sectores máis castigados foi o sector primario en esta pandemia e vos sabedes, en ADEA o sabedes e o sindicato labrego tamén o pouco que se pensou na produción do sector primario. Nos deixaron sin ningún tipo de canle de distribución para ofrecernos o que todos sabemos que nos ofreceron, non? Entón, eu creo que debemos, si en algún momento da nosa vida tivemos conciencia, foi agora. Conciencia de axudar a persona e ao negocio que tes ao lado. E a ver cuánto nos dura esa conciencia. E a ver cuánto de críticos vamos a seguir sendo o resto da nosa vida sin necesidade de que teñamos unha pandemia encima
para seguir pensando que se axudamos a persona que temos ao lado nos estamos axudando a nós. Entón, eu solo me gustaría recalcar que somos, antes dixen que a alimentación era un dereito e as consumidoras temos o poder de decidir conscientemente o que vamos a consumir. E entonces, unha vez teñamos esa información e sexamos conscientes do que realmente vamos a consumir, entón eu creo que aí temos soberanía alimentaria, temos decrecemento e temos sustentabilidade. Por certo, que non somos socios de Nosa Enerxía, xa para completar el elenco de principios que temos. Bueno, na Adega tamén, somos socios tamén. Moi ben, moitas grazas, Sonia. Efectivamente, como decías, nesta crise dámonos conta de moitas cousas, non? Como que o que é importante ou o que non é importante para algúns gobernos, para algunhas actividades económicas. Deixar de lado o sector agroalimentario e o comercio local, pois parece que non foi a mellor das ideas. A ver canto nos dura, como diste, Sonia, esa conciencia de mercar o que temos ao lado e de axudarnos dentro da comunidade, non? Trasladamos outra das cuestións que aparecen no chat desta volta de Viviana Lorenzo. Di que unha das limitacións que se atopan as educadoras ambientais a hora de levar a educación ambiental ás aulas é a falta de coñecementos especializados para abarcar esta temática. Supoño que se referirá á falta de coñecementos no entorno do ensino, non? Que opinades, que consello lle daríades a estas persoas? Quen quere dar resposta a esta pregunta? Non sei se Fins. Non sei se entendín ben a pregunta, é dicir, a dificultade para trasladar a educación ambiental ás aulas, creo que é esa cuestión. Supoño que se referirá á complexidade de trasladar esta información, non? Ou este tipo de contidos formativos ás aulas. Supoño que sí, porque efectivamente non hai contidos especificamente deseñados para promover a educación ambiental, porque sempre se pensou que a educación ambiental tiña que ser algo transversal, non? Igual que a educación en valores ou o ecofeminismo ou a diversidade, algo transversal. Pero se non o estudas como unha materia incluso, pois chega a ser tan transversal que acaba sendo tan esencial, prácticamente irrelevante, non? E o que pasa é que a educación ambiental tamén, nos educadores e educadoras ambientais temos que facer un esforzo porque realmente poñela en valor e explicar realmente o que significa. A educación ambiental non é unha educación ambiental, non é unha educación no ambiente, exclusivamente, que tamén, non? Educación na natureza, vale. Tampouco é unha educación exclusivamente, en parte sí, tampouco é unha educación sobre a natureza, vale? Non consiste en sacar as rapaces fora e falarles das follas, das plantas, das relacións ecosistémicas, o problema da auga, etc. Que tamén, pero non consiste niso. A educación ambiental fundamentalmente ten que ser a favor do medio. E iso pode facer no medio, sería ideal, estupendo, tamén, mais non necesariamente. Por iso, pensar que é unha materia máis que debería ser impartida nas aulas, cuxo principal obxectivo é unha mudanza de hábitos, que comece por cada un, logo o núcleo familiar, o propio centro, etc., ben, e sempre traballando a favor da natureza, non únicamente unha educación pintada de verde, pois ese reto, pois nós o temos pendiente, e ao mellor as educadoras e educadoras ambientais que levamos xa moitos anos traballando nas asociacións ecologistas, pois non fomos quen até o de agora de vestir un pouco de longo, por así dicilo, a educación ambiental para poderla trasladar co auténtico valor que ten e dotar desas ferramentas educativas e didácticas para poder desenvolvela a nivel curricular, por exemplo, non? Porque sempre parece que algo, jauja, estupendo, vamos ao campo, non? É educación ambiental, que vale, que sí, que é moi boa idea, mas esquecemos que non consiste únicamente en ir ao campo a facer cousas cos bichos e cos plantiñas, non? Sino en traballar a favor do medio, e todo iso pois ten que ter unhas materias, un currículum, como se insertan nas programacións escolares, e estamos falando de educación ambiental
no eido das aulas, pero que a educación ambiental non se debe restringir tampouco as propias aulas, non? A educación ambiental ten que trascender das aulas e abranguer pois, as comunidades de veciños, pois, os concellos, asociacións que non pois, teñen como objetivo directamente pois, a formación regrada ou non regrada. Vale? Decir, todo iso é labor que está, eu creo que pendente, efectivamente, non? E estas persoas, pois, a veces pois, atopan que non teñen as ferramentas axeitadas, ou non teñen a información, ou non teñen, digamos, os apoios necesarios para poder desenvolver iniciativas realmente interesantes de educación ambiental, como realmente pensan, que eu acredito que pensan que debe ser a educación ambiental, a favor sempre do medio, non? Moi ben. Sonia. Eu só quería facer un apunte ao que dixo Fins, que estou de acordo, pero eu creo que tamén nos fai moita falta un cambio no sistema educativo. O sea, non pode ser que teñamos móviles de quinta generación, pero sigamos con un sistema educativo da revolución industrial. Eso non pode ser. Non pode ser que os nosos fillos e as nosas fillas entren con 3 anos e se senten nunha aula con 3 anos e 20 anos máis tarde se levanten e lle digan búscate la vida. Eso non ten ningún resultado positivo, ni crea pensamentos críticos, nin crea ningún tipo de concienciación, a non ser que o individuo a busque. Entonces, para min o principal, basicamente se nota que son nai, non? Cambiar o sistema educativo xa, o sea, e ter en conta que os nenos e as nenas teñen criterios, nenos e as nenas teñen necesidades e esa visión adulta de todo o que se decide por eles e non con eles debería empezar a cambiar. E entón aí probablemente a educación ambiental teña un campo moitísimo máis aberto e sexa moitísimo máis accesible e máis fácil tanto para os formadores e as formadoras como para as nenas e os nenos. Jéssica. Pois, estando de acordo con todo o que dixeron os bañeiros, se cambiaron a palabra, agradecerlle a esta persoa esta pregunta porque é tan positivo que os propios educadores e tamén mestres estén interesados nos conflitos de determinados proxectos sobre a sociedade que me alegra moitísimo. E tamén dicir que hai unha forma moi visual de aprender cal é o sistema no que vivimos, non? Que é vir por ordes, a dar unha excursión, non dentro de Sogamas, senón polo vertedoiro da Areosa, e ver a montaña de lixo que hai ali, que ademais os veciños de Lesta fixeron o banco máis cheirento do mundo, que está ali en frente do vertedoiro. A veces hai que percorrer os montes e vaya, que por favor, que os percorran, pero tamén outras zonas que hai que visitar para ver como é o impacto das nosas accións sobre o entorno. Sin querer dar leccións a nadie, prefiro isto porque é realmente impactante. Cando vas, pois ves a mina de Touro, ou cando vas ao vertedoiro da Areosa, ou a sitios de grande onde sucedeu un grande impacto ambiental e onde non é moi difícil quedar indiferente, non? Ademais de toda a demais fantástica educación que xa fa. Grazas, Jéssica. Saír das aulas para facer educación necesario e urxente. Traslado tamén outra pregunta que nos fai Vero Torrijos, di que, claro, que implicaría acadar o 100% da enerxía renovável no territorio. Dixi seguir así seguir inzando os montes de eólicos, todos os montes galegos, non? Non sei quen quere contestar. Claro. Isto vou empezar eu simplemente precisamente porque esa pregunta tamén non la facemos. Nós vivimos nunha comarca no que temos a Meirama, que estuvo buscando carbón manchando todas as casas e todas as hortas, non, da zona. Sabemos o que é iso, non o queremos. Ese non é un sistema sostible. E agora veñen os parques eólicos, que é unha enerxía, bueno, pois polo menos é dun recurso renovable, non? Pero veñen nunhas condicións pois moi malas. A resposta a esta pregunta, pois o que falábamos antes.
é que igual non temos que producir tanta enerxía, e necesitamos consumir menos. E por outro lado, que se o que necesitamos é facer este cambio, abandonar as centrais térmicas, bueno, polo de agora, se salen adiante todos os proxectos eólicos que hai no rexistro eólico de Galicia, estaríamos 3 veces producindo a enerxía térmica que estaban producindo Meirama e as Pontes. Ou seja que algo aí non casa. Vamos a ser o centro de produción para nós, non para outros tamén. Entón, este é un modelo, unha vez máis, un modelo de explotación. Como dixo antes Pins, aquí temos moito vento, eles sábeno, o terreno é bastante fácil accesible gracias ás leis que hai, como ademais somos unha das comunidades con a renta per cápita baixa, saben que nos dan unhas migas e incluso nos parece ben. Entón, vamos a ser un centro de produción eólico non só para nós, non para o resto da península, moi probablemente, sino non para. As solucións son reducción de enerxía, repotenciación dos parques eólicos que xa existen e cambiar o modelo, que é fundamental. Moitas grazas, Jessica. Fins tamén quere achegar algo sobre esta pregunta. Sí, a ver, que non sei se lembrades que as enerxías renováveis tamén chaman alternativas. Eu, cando empecé a moitos anos a miña militancia ecologista, falábamos de enerxías alternativas. Alternativas a que? Pois as outras, as enerxías suxas. O que pasa é que aquí, no noso país, é paradigmático, porque o que se produxo foi un aumento da produción de enerxías suxas, primeiro con lignito, despois con ulla importada, etc., gas na última etapa, e tamén das renováveis. Non houve alternatividade. Non se substituíron unhas por outras. Non? Pero, entón, fagamos das enerxías renováveis realmente alternativas a CAES, as suxas, pero logo despois fagamos tamén pois unha xerarquía de prioridades. Cal é a principal prioridade? Aforro, non? Despois a eficiencia, logo a suficiencia e a alternatividade. Cando se cumpran todos esos pasos, empezando polo aforro, vale? Entón podemos falar de implantación de sistemas de produción de enerxía renovable, pero non vamos a producir máis enerxía da que precisamos, primeiro. Segundo, hai que reducir a demanda enerxética. Ben, entón, se non traballamos previamente, igual que nos residuos, vamos a ver se reciclamos, queimamos ou compostamos, vale? De acordo, claro que compostamos, pero previamente temos que reducir, incluso antes de reducir, previr a xeración de residuos, vale? Ben, entón, isto é evidente. E acabas de introducir tamén a cuestión pois do repotenciamento dese fenómeno. Ben, esa outra ferramenta, unha ferramenta, en este caso legislativa, non? Político-legislativa, que podería eliminar moita desta problemática. É dicir, unha das cuestións que nós propuxemos repetidas veces, pois dende que empezou toda a cuestión dos parques eólicos e os primeiros da época de finais dos 80 empezaban a caducar por 20 anos, vale? Unha das primeiras cuestións que expuxemos foi o repotenciamento obrigatorio. É dicir, un parque non pode haber nova instalación de parques eólicos se os antigos non se repotencian. E se pode repotenciar incluso por 10 e por 100, porque que os vellos muiños de 0,5, 0,3 megavatios, eu estou pensando na miña comarca, que o Barbanza, que está inzado deles, ben, agora hai muiños de 5 megavatios, de 6 megavatios, vale? 30 veces máis potentes. Co cal reduciríase, se facemos unha sustitución 1 a 1, é dicir, megavatio a megavatio, reduciríase a densidade de muiños en un factor de 30, por exemplo. Iso é unha barbaridade. E un dos principais impactos dos parques eólicos está asociado precisamente ao número de muiños, porque aparte do impacto paisaxístico, pois está a cuestión das aves, dos morcegos, dos insectos, e a fragmentación do territorio que tantas pistas, canles de derivación, transmisión de electricidade provoca. Non? Entón, é unha ferramenta esa política, pois que falar de política, potenciamento obrigatorio que ninguén se atreveu, moito menos a Xunta de Galiza, do actual goberno de Núñez Feijóo, que nunca se atreveu a poñer en riba da mesa. Si dun xeito tímido, non dándolle pois unha bonificación ao canon eólico a aqueles proxectos de repotenciamento. E se era na rede Natura, pois a bonificación era aínda maior. Ben, eso está ben, pero son migallas, non? Porque realmente vai afectar a moi poucas instalacións. E se siguen, como acabamos de amosar, como acaban de amosar a compañeira de Ordes, síguense licitando
novos parques ex novo, cando o lóxico e sensato sería repotenciar os antigos, moitos deles a piques de caducar ou xa caducados. Ben, quería achegar iso, é dicir, non só temos a sociedade, non, que poñer en riba da mesa novas iniciativas, pois cooperativas, é dicir, educación ambiental dende abaixo, etc., que está moi ben, pero que esa transformación ten que vir tamén da man de actuacións inteligentes dende o punto de vista político, e a veces poñer un papeliño nunha furna de cristal cada 4 anos significa moito, non? Ben, xa, grazas. Moi ben, moitas grazas. Bueno, xa levamos 1h15 falando, imos dar unha oportunidade para que a xente siga preguntando algunha cousiña máis a través do chat do YouTube de Adega. E mentras, trasladavos eu a seguinte pregunta, aproveitando o último comentario de fin sobre a vontade política, ademais do poder que temos como consumidores, ademais das normativas que existen para poñer limitacións a certas actividades ou prácticas que son agresivas co noso territorio. Claro, todo vai depender da intención que teñan aqueles que, pois, pasado 12 de xullo vayan gobernar o país. Entón, a miña pregunta vai un pouco por aí. Si pensades que esa intención ou boas intencións que van en todos os programas electorais sobre a transición ecolóxica ten de verdade detrás unha realidade, ten unha vontade ou simplemente é de cara ao escaparate e a intención, cando menos da maioría, é pois seguir fomentando o actual modelo económico e desenvolvemento social e ambiental. Quen quer comezar? Jessica. Pois, a ver, menuda preguntiña tamén, pois é que, claro, realmente, por exemplo, pois hai dúas cousas que son tan claras como vemos vallas publicitarias con ruralízate ou, bueno, pois reportaxes nos xornais máis lidos tamén sobre a defensa do rural. En cambio, despois, pois por outro lado, estamos fomentando parques no medio das aldeas ou minas no medio das aldeas ou outro tipo de proxectos. Non, isto hai unha cousa que é a vontade política, non? A vontade política pois, poden regular estas cousas, principalmente, por exemplo, actualizando leis que están completamente obsoletas. No caso do tema dos parques eólicos, solucionaría moitos problemas de conflito social, polo menos, de perigo para as persoas, porque isto xa é de alarma de perigo para as persoas, solucionaría unha renovación de leis. Pero, bueno, pois o panorama que temos é que o goberno actual pois non o fai, non parece que teña intención de facelo. Nós, desde a rede galega por un rural vivo, que é unha rede que reúne a moitas plataformas que montan parques eólicos abusivos, como isto que acabamos de falar, que isto está pasando por toda Galicia, fixemos un escrito a todos os partidos políticos candidatos ao Parlamento, explicándoles a situación, porque despois de ver moitos debates e despois de trasladar esta pregunta a, por exemplo, no noso caso, a Diputación da Coruña, quedamos abraiados da falta de argumentos e da falta de conocemento que hai desta situación, non? Entonces, temos unha clase política en xeral bastante distanciada do rural e distanciada dos problemas e das cousas que pasan. Por eso fixemos este escrito con todos os argumentos a todos os partidos, con todos os argumentos e efectos que van a ter os parques eólicos en toda Galicia se non o impedimos. É fundamental quen lexisla e quen pode aprobar as leis. Cambiarían moitas cousas, desde o tema da enerxía hasta a protección do noso medio e das nosas aldeas, que non existe. Quer dicir, que existe de modo panfletario. Existe modo panfletario, existe moitísimo, pero na realidade, a efectos reais, nas aldeas estamos completamente desamparados. Moitas grazas.
Non sei se os compañeros Fins e Sonia queren comentar tamén no ámbito do que bueno, que foi abordado por eles, no ámbito da biodiversidade e no ámbito da alimentación, se realmente hai detrás dese programa electoral de transición ecolóxica unha vontade política real. Sonia dá a cabeza como que non. A ver, eu a proba está no que pasou, por lo menos no goberno que agora mesmo está na Xunta de Galicia, non? O sector primario e alimentación non ocupou o lugar de preferencia que debería, non? A alimentación é unha necesidade vital. Entón, o sector primario debería ser, por suposto, non privilexiado con respecto ao resto, pero sí que debería estar en igualdade de condicións, igual que o medio onde se desenvolve ese sector primario, que é o medio rural. Pero no medio rural temos as mesmas obrigas, pero non temos os mesmos dereitos que o resto. Entón, a min, o que comentaba Jéssica de ruralízate, ou de esta é a legislatura do rural, e todo este tipo de frases me poñen os pelos de punta. Porque realmente hai determinados políticos donde o medio rural é que algunha empresa grande veña, invirta en un determinado espacio e entonces trae riqueza, porque contrata a 3 personas, pero hai 300 que se teñen que marchar. E a partir desas 300 que se marchan, as que quedan son 10, e o ano que ven 9 e o ano que ven 7. Entón, o medio rural, se non ten medidas endóxenas para desenvolverse, acabará como está acabando ahora. E eu, esas medidas, non as teño visto. Entón, desde o punto de vista do sector primario, o sector primario lle faría moito ben que o sector primario sexa un sector privilexiado, lle faría moito ben a todo o que a conservación e a biodiversidade do medio, e, polo tanto, debería ser legislado con moito máis criterio que se leva feito hasta agora. Moitas grazas, Sonia. Fins, quedas ti por dar o teu punto de vista. Sí, brevemente tamén. Sobre todo a respecto da cuestión da biodiversidade. Abondaría con que se cumpriran as leis vixentes. É dicir, poñen 2 exemplos. A Directiva de Hábitats, transposta a legislación estatal e tamén galega, que crea a Rede Ecolóxica Coherente, a Rede Natura 2000, pois é unha ferramenta que en Galicia tivo moi pouca repercusión na conservación deses hábitats, especies que pretendía conservar. A proba é que, dende o establecemento da Rede Natura, a primeira proposta, ata a súa consolidación con un plano director, por certo, único para todas as zonas de especial conservación, non distinguía entre unha zona de montaña, unha zona de especial conservación do litoral, un río, non, todo traxe único. Bueno, pois pasaron máis de 10 anos e tivo Europa que chamar a atención ao Estado español de que estaba sin desenvolver esas ferramentas no caso galego. Pois o catálogo galego de especies ameazadas que viu a luz en 2005 coa entrada do goberno bipartito. Hai 200 especies en ese catálogo que a administración ten a obriga de coidar e conservar, e para iso debe desenvolver ferramentas de xestión, como son os planos de conservación e de recuperación. Bueno, pois, desde 2005 estamos no 2020, 15 anos despois, só 3 especies contan con plano de conservación ou recuperación en vigor. Vale? 3 de 200. Se facemos unha sinxela regra de 3, pois, como facían os compañeros e compañeras da Sociedade Galega de Historia Natural, resulta que a este ritmo teremos cumprida a lei, vale? Ese decreto de especies ameazadas, cumprida a lei dentro de 1000 anos. 1000 anos. Vale? Ben, entón, a veces só pedir o cumprimento das normas, porque as leis ambientais tamén son normas, non? Son leis de obrigado cumprimento, empezando polas administracións. E parece que son todo o contrario, parece que son de obrigado incumprimento,
porque lle buscan as voltas primeiro para non desenvolvelas, vale? Ou sendo renuentes a desenvolver as ferramentas que permitan cumprir os objetivos desas normas, ou lexislan en sentido contrario con outra norma, por exemplo, coa lei da depredación, coa lei de montes, coa lei de acuicultura, etc. Non? Estamos sempre intentando buscar as fendas, as normas ambientais para poder reducir o seu grau de protección que ao fin e ao cabo, bueno, que estamos falando dun ben de interese público que é a natureza. Non? Entón, a veces é moito máis revolucionario pedir que se cumpran as normas. Non? Até eso, só pedimos até aí. E por suposto, tamén queremos pois, que a nosa biodiversidade este á altura da riqueza que ten e con ferramentas de xestión adecuadas e que, ademais, que non se desenvolvan de costas á sociedade, non? Porque parece que se intentou, dentro da miña opinión, intencionadamente, trasladar a idea de que a conservación era oposta ao benestar, era oposta ao progreso. Non? Donde hai progreso, nomeadamente desenvolvemento económico, se sabemos cal e a favor de quen, pois non podía haber conservación. E sempre as cuestións ambientais estaban ao servizo, non, das cuestións productivas. Ben, pois un xeito de demostrar o contrario é o que están facendo, o que estades facendo vos dende as vosos iniciativas locais, mas tamén se pode traballar en ese sentido desde o punto de vista institucional, acreditando, por exemplo, no valor que ten a conservación de biodiversidade para a saúde das persoas, para termos recursos para todos e para todas, para, por exemplo, coidar dos servizos ecosistémicos, que até de agora non atopei ningún estudo de impacto de ningún parque eólico, incluso dos máis modernos, que se cuestionara o seu impacto en termos de reducción dos servizos ecosistémicos que podería provocar, porque sempre impactos en aves, impactos fragmentando, non? No territorio sobre as plantas, que, por certo, tamén desenfocados e miopes, vale? Porque os estudos de impacto están feitos para cubrir un trámite, son trámites. A administración o que quere é poñerlle un selo nun portelo e tirar para adiante co proxecto. Pois ningún deses proxectos falaba en termos de impactos sobre os servizos ecosistémicos, sobre, por exemplo, as turbeiras, como funcionan, como fragmentándoas diminuímos a cantidad de agua que pode dispoñer tamén a sociedade, pero nomeadamente o ecosistema, por exemplo, ou un bosque maduro, canta a biodiversidade da cubilla, ben, todo iso en eses termos nunca está refletido en ese tipo de normas. Non? Entón, o que queremos é, primeiro, que se cumpran as normas, pero as leis, que xa é moito, pero ir máis aló. Non? E ir máis aló é cambiando o paradigma e pensando que actuar a favor da natureza non é actuar en contra do progreso, entre aspas, non? Dese progreso que até agora estivo moi mal entendido porque era, eu lembro aquela idea, non, do desenvolvemento sustentável. Todo o mundo falaba de desenvolvemento sustentável, igual que todo o mundo fala agora de economía verde e todo, e economía circular. Bueno, pois cando se falaba do desenvolvemento sustentável, o que acabou sendo, rematou sendo, foi o desenvolvemento de algúns sustentado por todos nós, non? E iso non é o que debería ter sido, non? Moi ben, grazas. Moi ben, pois penso que xa podemos ir rematando, porque xa é un poquinho tarde, comezamos ás 8:15, estamos chegando xa ás 10, e bueno, repasando un pouquiño todo o que dixestedes, que foi moito e moi interesante. De que é hora, non? Pois ímolo ver, é hora, por exemplo, de cumprir a lei en materia de biodiversidade, de conservación da natureza, como ben de comentar Fins e Igrexas de Adega. É hora de cambiar de modelo enerxético do sistema de produción de enerxía, sendo socialmente máis beneficioso, máis xusto, autoconsumindo enerxía, producíndonos a enerxía, contratar con cooperativas de enerxía verde, son algúns dos consellos que nos achega Jessica Rey da Asociación Salvemos a Comarca de Ordes. E despois Sonia pois tamén nos di que debemos aprender desta crise que vimos de vivir, que probablemente continúe, aínda non rematou, e sobre todo de poñer no lugar que se merece a produción de alimentación, que tamén crea tecido económico, que sobre todo fixe a poboación no rural, crea tecido social no noso territorio, e para iso pois temos que consumir en mercados de proximidade, en mercados locais, bueno, pois afastarnos un pouco das grandes superficies.
temos que ser consumidoras críticas, na nosa man temos moito poder para mudar todo este sistema que non nos convence, que non nos satisface, que nos leva polo mal camiño, non precisamente por iso que chaman a transición ecolóxica, e agardemos que pasado 12 de xullo todas as formacións políticas actúen, exerzan a súa responsabilidade para procurar de verdade, en realidade, ese camiño cara a transición ecolóxica que polo momento non se acaba de ver. Jéssica Rei, da Asociación Salvemos a Comarca de Ordes, Fins e Irexas de Adega, Sonia Couso, da Marelante, moitísimas grazas por estar con nos, por achegarnos as vosas experiencias, as vosas ideas, todas elas moi interesantes, e agardamos vervos moi pronto. Moitas grazas. Bueno, grazas a vos. Moitas gracias a vos. Graciñas e grazas a quen nos está vendo. Imos dar por rematada esta videochamada, esta conferencia, e agardemos tamén vernos pronto aquí na canle de